nos relato de esta crisis económica y social a que nos levaron, o deterioro do sistema educativo público ocupa un espazo principal. Os recortes en educación veñen sendo unha constante nos últimos anos e xeraron notables reaccións sociais tanto de mestres como de estudantes. A implantación da nova lei educativa, a LOMCE, centrou boa parte do descontento, pero as constantes diminucións orzamentarias son unha realidade coa que a comunidade educativa convive xa no seu día a día. Cando hai, supostamente, isto que chaman crise, pois onde se empeza casi sempre pois é por a educación e por a cultura, non? Entón, como repercute? Pues, claramente, si tes 15 ou 20 alumnos nunha aula, es capaz de atendelos correctamente a todos, es capaz de atender a súa diversidade, pues, si tes chavales con problemas específicos, pues, tamén prestarles unha atención especial. Si tes 25 ou 30, pues, a atención esa de atención diminúe, ¿no? En todo caso, todos os recortes, sempre contra quen van e contra, digamos, as os fillos das familias máis populares, ¿no? Máis, con menos recursos, non quero dicir pobres, ¿no? No contexto en que estamos, eu creo que a crise é unha excusa estupenda para, desde o punto de vista ideolóxico, facer un tipo de modelo de sociedade. Entón, a excusa de que facemos o que podemos, non se pode facer nada máis, se dá en determinadas áreas, como pode ser a sanidade ou o ensino público, pero, por exemplo, non se dá no Ministerio de Defensa. O Ministerio de Defensa ven de gastar máis do que gastaba fallanos. Centos de alumnas e alumnos que se formaron nos distintos niveis viñeron experimentando nos últimos tempos as mesmas dificultades. Aumento do ratio de alumnos por aula, supresión e cambios para o acceso a bolsas e axudas, recortes en profesores, reducción de bolsas Erasmus, suba de taxas universitarias, suba do prezo das garderías, non cubrir determinadas baixas de profesores, menos ramas nos institutos, problemas no referido a material escolar, servizos de comedor, transporte escolar. Xa desde este ano e desde fai 4 máis, desde que en teoría comeza a crisis, no caso do profesorado, se nos quita a hora que teñamos de reunión de departamento. Entonces esa hora, por exemplo, no meu caso, se utilizaba para entre a persona que está en orientación e eu, máis ou menos, facer un seguimento do alumnado que ven a apoio. Esa hora xa fai 4 anos que desapareceu. Sucede con todos os departamentos. Señor compañeiros, que comparten centro. É dicir, que dan clase unhas horas nun e, pois, eu que sei, teño un compañeiro que ten clases en Pontepedriña, en Santiago, e tamén en Ames, no Instituto de Bertamiráns. O cal, bueno, evidentemente non é unha situación cómoda para traballar, porque é que hai que tener en conta que non é só dar clases, é dicir, ti non és un profesor da academia, ti tens que ter un contacto cos alumnos, tens que facer, bueno, podes facer actividades extraescolares, hai máis cousas que impartir, digamos, uns coñecementos académicos. A biblioteca ahora mismo se cubre coas horas de garda. Si non falta ninguén, se cubre a biblioteca. Si falta alguén, tens que facer a garda. Fai 4 anos eu tiña un horario exclusivo de atención á biblioteca. Foi boa a persona que estuvera, vamos. Ou depois tamén especialidades, son mellor como algún idioma ou tecnoloxía ou educación física, neste caso, pois vense privadas de especialistas, claro. Entón, que eu que son de historia poida dar nun momento dado pois outra materia, repercute na calidade de ensino desa materia, evidentemente. Notase a reducción de profesores porque cada hai un número de alumnos que se hai tantos alumnos ou máis non aula, ten que haber 2 profesores, porque un non dá abasto. E iso notase porque eu este ano somos 20 e tantos na clase, e algunha asignatura na que non vimos todos, porque hai xente que convalida e tal, pero outra na que sí que estamos todos, e só temos un profesor. Eu, por exemplo, no meu caso, son mestre de apoio, e este ano teño que dar un agrupamento de lengua castelá. Eso que significa? Que alumnado que antes recibía apoio nesas horas, agora non o va a recibir. Ao final, o que se dá é un... Se ti tens menos, tens moitos máis alumnos, e tens máis horas de clase, pois o que faz é unha ensinanza estándar, non? A típica ensinanza estándar na que tratas a casi todo, intentas, digamos, dar clases para o alumno medio. Entón, os que teñen problemas ou que teñen máis falta de atención, pois carecen dela, non? De que as 2 vacantes que aquí este ano non temos en secundaria son dunha persona que se xubilou e de outra persona que está en comisión de servicios. É dicir, que son persoas que teñan destino definitivo neste centro,
que no eran provisionais. E o inspector, bueno, a inspección educativa, entendeu que coa ratio que había no centro e co profesorado que estábamos, que se podían eliminar dúas vacantes. Pero isto non pasou só aquí. En máis centros da contorna temos constancia de que se suprimiron máis vacantes de profesores e profesoras. Día 2, carta 2, todos en orden e calados como vos soldados, en filas, ben firmes, encadeados a unha mesa ata que son un timbre, un credo, do de cero, e o diferente con crueldade o sinal a un dedo. Carta silencio dunha vez, non quero escoitar mi mu, ponte quieto en silencio, non quero ver un movimento privado, subvencionado para educar verdadeiros apóstolos cristianos, sexista, sectario, aparentando no clasismo deste vecindario. A última orde de axudas para adquisición de libros de texto elimina os materiais curriculares e o material didáctico e complementario, que tamén eran obxecto de axuda nos anos anteriores. Cando as familias están a padecer as consecuencias máis acentuadas da crise, a Consellería elimina dereitos ao alumnado económicamente máis desfavorecido. Como facemos tamén no departamento, temos os libros guardados dun ano para outro, compramos algúns exemplares de algunha materia e tal, e así xa non teñen que comprarse, que son carísimos, non? Son carísimos, claro, eso todo, como decíamos antes, repercute sempre nas familias que o menos posibles, non? Do material afectoume cando estaba na ESO, cando sacaron a subvención esta da Xunta dos libros. Tuvemos a sorte de que en Cuntis o colexio non seguía prestando os libros, pero non era algo oficial. Evidentemente non é técnicamente posible decir, mire, este cuaderno lo va a usar un niño de sexto de primaria ou lo va a usar un arquitecto que tiene un estudio. En este centro, por exemplo, hai anos que se leva pedindo que no hai, este centro está formado por dous edificios, un máis novo e un máis bello. Nos agora estamos na parte máis bella, digamos. Pois todos os edificios da parte, todo, perdón, todos os teitos da parte bella son de un material que está feito de fibra de vidrio. Ese material é altamente cancerígeno porque ten partículas que como se te introduzcan unha no teu corpo vas a mañar. Se levan anos pedindo e iso nunca se leva facendo. Hai uns 3 anos, creo que fai, sí, 3 anos, que suprimiron a liña de bus para a estrada. No caso de que se me avería o coche ou non teña quen me leve, que non tería como ir, teria que buscarme a vida pagando un taxi ou con algún compañeiro, non teria opción de coller un bus e ir pola miña conta. Por poñervos un exemplo, en Finlandia, leí outro día unha entrevista que ali todo alumnado utiliza, non hai transporte escolar, hai transporte público. E o alumnado utiliza o transporte público e non pagan. Pero así, ademais de utilizar o transporte público, van aprendendo desde pequeniños a utilizar o transporte público. E esas cousas pequenas, día a día, pues, configuran unha realidade social. Pero non todos son recortes en educación. Para o que existen cartos a Consellería de Educación é para financiar os colexios que segregan o alumnado por sexo. Que se poda manter con fondos públicos centros de certas órdenes religiosas ou que, como diste, segregan a persoas por sexo e iso se faga ao amparo dunha lei, a mí me parece como mínimo pouco democrático. Entón a Iglesia se financia solamente de lo que queren libremente los españoles. Nos, por exemplo, formamos parte do proxecto Avalar. Se trouxeron ordenadores portátiles, desde o meu punto de vista carísimos para a funcionabilidade que teñen. O contrato con esos ordenadores está feito co Corte Inglés, pero en cambio non temos dos profesores. Entón, se vas atando cabos, te vas dando conta que hai unhas prioridades e hai outras prioridades.
actividades que nos ocupan. Hay un programa Avalar, chámase, para primero de eso, non sei se está xa implantado o segundo, que hai anos que non andou aí, por cal, bueno, pois o que venden, non? Nos xornais venden a informatización, de que todas as clases se dan co ordenador. En parte sí, en parte normal, bueno, está ben que se xa así, pero todo isto detrás sempre hai negocios, ¿eh? Sempre hai, é dicir, non están usándose os programas libres, non? O software libre, usase o Windows, compranse os ordenadores nunha determinada casa comercial. É dicir, non está por diante a calidade do ensino e a posibilidade de dar un servizo apropiado, sino o negocio particular, o lucro persoal. Non? Os recortes realizados dende a Xunta compre engadir os do Ministerio. O ministro Bert admite unha diminución de 75 millóns de euros nas bolsas de estudo a respecto do curso anterior. Por un lado, está o tema de que cada vez hai menos cartos destinados ás becas. E, aparte deso, os requisitos a cumplir para que se concedan unha beca cada vez son maiores e máis difíciles de conseguir. Básicamente estás poñéndolle máis difícil ás persoas con recursos para estudar, ou ás persoas sin recursos. E la familia non tiene recursos para afrontar el pago desas tasas. Evidentemente, se pueden dar casos, pero non tener recursos, pregunto unha vez máis, que quere decir que non se queren dedicar recursos a eso en detrimento de outras posibilidades de usar os recursos en outras cosas. E eso está máis que estudiado. Os países que van mellor son os países que corrixen máis as desigualdades. E os modelos educativos que van mellor son os modelos o finlandés, o noruego, o danés, que a maioría do ensino é público e que o Estado ten unha intervención moi forte nos programas, na cualificación do profesorado, etc. etc. Eu no meu caso, en primeiro de bacharelato, concederon unha beca, deronme X cartos e deronme todo xunto, pero en segundo deronme primeiro unha cantidade e despois máis pa diante, igual 3 ou 4 meses despois, deron outra cantidade, que sumándoas non facían a suma do ano anterior. E aí vese claramente que cada vez que caen menos cartos destinados ás becas de ensino. A improvisación na implantación da LOMCE é evidente en todas as etapas educativas. Nos cursos de educación primaria, o decreto do currículo publicouse no DOGA o día anterior ao comezo das clases. Isto dá unha idea das presas coas que se quere implantar esta contrarreforma educativa, obviando os colectivos directamente implicados na súa implantación: profesorado, equipos directivos, alumnado, nais, pais. A LOMCE realmente non pensa na educación, é dicir, é unha lei ideolóxica, claramente ideolóxica, na que non hai ningún tipo de consenso, envolve a religión, estamos ainda con eso, non? Envolve a segregación da xente moi nova xa en distintos grupos en función do nivel supostamente que dá un exame, non? Que ven marcado por un exame, cousa estúpida. A LOMCE basicamente o que fai é empeorar a calidade do ensino público en vez de mellorar, como sería o lógico. Porque, para empezar, o tema das becas, de que cada vez é máis difícil conseguilas. Tendo en conta a situación económica do país, hoxendía non todas as persoas poden comprar uns libros sin problemas, porque ademais son carísimos os libros. E asignaturas como lingua galega ou en País Vasco ou Vasco cada vez danlle menos importancia, suben importancia a asignaturas como religión, que ora conta para a nota media de bacharelato. Cando no século XXI eu creo que a religión debería estar fora do ensino. Hace muy difícil, por no decir que hace imposible, que la lengua cooficial formalmente se integre en el bloque de asignaturas troncales. Obriga a introducir os rapaces na lingua materna é obrigatorio. O resto, señores deputados, para todo Galicia sería incumplir a normativa. Polo tanto, o normal, e o sabemos, se eu lle digo que un 90% dos centros en na Coruña, en Vigo ou en Ferrol, falan galego, probablemente vostede me diría, vostede vive nun conto de ensoño. Que nuestro interés es españolizar a los alumnos catalanes. No caso concreto da LOMCE, establece un idioma, nada máis, como prioritario, que é o castelán, pero que os outros se atenderán. E iso que significa? Significa que dá prioridade a un concepto e a un modelo de Estado e de funcionamento e de relación coas persoas. Claro. Esta é unha escola española. Aquí solo se habla español. Ah, outra cousa gravísima tamén da LOMCE, o tema de poder subvencionar con diñeiro público
a los colegios que segregan por sexo, que para mí vamos, es gravísimo, más grave que este rollo de que si vale, si hay 20 materias o 15, ¿no? Hay un sector que hasta ahora siempre fue intocable, que es la religión católica. Y la religión católica ten a mayoría dos colexios concertados que hai no noso país. E esta é unha lei que, desde un punto de vista, beneficia claramente a un sector de educación en detrimento de outro que é o sector da educación pública. Permite e fai compatible actualmente o que é o ensino público co ensino concertado, que evidentemente normalmente solemos expresar como ensino financiado con fondos públicos, porque ao final financias ambos os teus ensinos, o público e o concertado. O tema da reválida tamén é outra cousa que desde o meu punto de vista non ten moito sentido, porque agora mesmo acabas bacharelato e se queres ir a un ciclo, pois pillas plaza, ou se queres ir a universidade tens que facer selectividade, pero co tema da reválida, para ter o título de bacharelato tens que facer ese exame, cando agora mesmo acabas bacharelato, aprobas e xa tes o título. Pero, por exemplo, acabar bacharelato, que é do que estou a falar, despois de aprobar primeiro e aprobar segundo, vas ter que facer un exame no que te xogas esos dous anos. E se suspendes, pois, estás fastidiado. Hai unha cousa, digamos así, no que é a vida cotidiana, que sí que afecta radicalmente. É dicir, hai dúas reválidas. Unha ao rematar o que sería máis ou menos a eso, xa con dúas trayectorias de alumnos, son alumnos que van para... É dicir, eso de clasificar os alumnos tamén xa afecta, claro, que xa te clasifican desde con 12, 13 anos, estás clasificado e non hai segundas oportunidades, e vos sabedes que cando vos meten, pues eso, no grupo dos burros, falando tal, pois xa vas a ser burro toda a vida, non? E se te meten a outro. Eso que vai facer vai ser ir... Vai ir segmentando os alumnos, vai ser como unha peneira. E os que non pasen, pois, non sei que lles pasará, pero basicamente vai ser para ir peneirando os alumnos. Xa non vas a ser, os alumnos non van a ser cualificados directamente polo seu profesor, senón que o seu profesor, como pasa agora que a selectividade, xa vai a sentir examinado tamén por esa prova externa. Unha prova externa que, bueno, tendo en conta que temos o mando de todo o barco, non? Pois igual hasta incluso ya dan a unha empresa privada para que a faga. O alumnado que asiste a unha aula de apoio que recibe reforzo educativo que ten moitas dificultades por diversas circunstancias ou porque padece unha minusvalía ou por circunstancias económicas, familiares, etc. Ata agora teña posibilidades de titular, é dicir, con reforzo, con adaptación curricular, en tercero e en cuarto da ESO con diversificación curricular, máis ou menos a escola se adaptaba ao alumno ou alumna e tiña a posibilidade real de, nun momento determinado, ter o título académico. Coa 11 ESO se acabou. Agora teñen que pasar unha reválida e este alumnado, que non sei, en cifras dependendo do centro, pero pode representar entre 8, 10, a veces incluso máis, por cento do alumnado, ao ter que facer un examen de reválida, queda absolutamente vendido. Xa non vai titular. Ni por suposto, vai recibir esas medidas de apoio e de reforzo que hasta agora recibía. Ao acabar terceiro de ESO, que tes 15 anos, máis ou menos, calonce, vas ter que escollerse nun futuro vas facer un ciclo de formación profesional ou vas facer bacharelato. Según o que escollas, despois en cuarto de ESO, pois, van ensinar unhas cousas enfocadas máis a bacharelato ou aos ciclos. E con 15 anos non tens capacidade para decidir que vas facer no día de mañán, porque eu con 17 anos que teño non... Ainda non sei claramente o que quero facer, e como min moita máis xente, así que con 15 moito menos. Con 14 ou 15 anos é moi difícil que supera o que quería ser. Podía ter unha idea, unha ilusión, pero como pode ter calquera persona de 15 anos. Eu creo que o modelo educativo se debe centrar máis que en orientar posibilidades profesionales, que é importante, en orientar a persoas con valores democráticos moi arraigados e con sentimentos críticos profundos. A educación e a formación académica son un piar fundamental para a construcción dunha sociedade competente no día de mañá. Pero esta sería unha perigosa ameaza para manter o actual modelo de saqueo e de desigualdades sociais que tanto aproveitan as elites gobernantes. Poderíamos perdernos nun regueiro de cifras que constatan que os actuais gobernos de España e Xunta de Galicia están decididas a devaluar o futuro da nosa sociedade. Calquera modelo educativo basicamente ten dúas funcións, ou pode ter dúas funcións. Unha, continuar coa sociedade que hai, ou dous, intentar cambiar a sociedade que hai. O modelo educativo actual, o que aposta claramente polo primeiro punto, é dicir, continuar co tipo de sociedade que temos. É dicir,
una democracia, que es cierto que más o menos existe, pero de muy baixa calidad comparado con otros entornos, y con una sociedad que además no debe participar en cuestiones colectivas. Educación o escola siempre, digamos, lo que intenta es reproducir un modelo social, ¿no? Entonces ahora mismo lo que se necesita son dos tipos de currantes, de productores del sistema. Os muy especializados, man de obra barata, mucha man de obra barata. Entonces, creo que están intentando, como era el OSE, ¿no? Y en el sentido de que todo el mundo pues, estudia hasta los 6 años, educación universal, todo el mundo muy bien formado. Pero ahora, ahora ya no se necesitan tantos universitarios ni tantos bachilleratos. Lo que se necesita es eso, que la gente, bueno, vale, pues tenga 4 conocimientos, pero que no sigan en el sistema después, ¿no? Y entonces ese es el sentido, las reválidas, todo lo que vaya implantando, ¿no? Y un poco la gente bloquearle o paso a universidades y que se cree ahí esa bolsa de mano de obra barata. Y después sí, los mayores, entre comillas, pues que sigan a la universidad, un grupo de especialistas. Y eso también, bueno, pues creará una jerarquía social, ¿no? O peor ainda está por vir, creo. Xa non partían nas miñas veciñas, agora collen o sacho tamén. Somos demais pra pasar